Día do Libro, nova ubicación no xardín do Padre Feijó. Bueno, pues aquí estamos otra vez, otro año, en el Día del Libro, celebrando el Día del Libro. Este año, nueva ubicación, por primera vez en la historia, que no estamos en la calle del Paseo, porque el ayuntamiento, como sabéis, no autorizó las carpas en la calle del Paseo, entonces vinimos aquí, que creemos que es el sitio menos malo. Como veis, a ver, hay bastante gente, hubo bastante gente ya desde por la mañana, tuvimos una actuación de un evento musical a lo que trajeron 150 niños, y hubo bastante afluencia de público, después paró un poquito, como es normal a la hora de comer, pero ahora vuelve a haber bastante afluencia de público, hubo buenas ventas, no como en la calle del Paseo, desde luego, pero bueno, estamos contentos porque al final de lo que se trata es de vender, de difundir la cultura y de que la gente lea. Con lo cual, ¿Cómo bueno. estamos de lectores? Pues mira, la gente sigue leyendo. Es verdad, y lo dije hoy a la mañana, que hay que dar las gracias al estado de alarma, a la pandemia que todos nos causó aquel trauma y tal, pero sí que es verdad que el mundo del libro creó muchos lectores y los lectores siguen comprando libros. Y desde luego también al mundo infantil, a los niños que cada vez leen más, los padres cada vez están más concienciados de la lectura y es verdad que cada vez hay más afluencia de público infantil y niños animándose a comprar libros, con lo cual nos alegra porque al final esos son futuros lectores y son futuros clientes. ¿Qué tipo de lectura se vende más? Pues mira, entre el público adulto lo que más se está tirando es la novela histórica y la novela negra. La novela negra desde hace unos años, la verdad es que es un éxito. Y después en el mundo infantil, pues de todo, desde libros de divulgación hasta youtubers, pasando por clásicos, un poquito de todo. Bueno, ¿algo más que añadir, José? Nada más, pues eso, a que esperamos que el próximo evento, el próximo año del Día del Libro, pues sea, si cabe, mejor que este. Muchísimas gracias. Nada, gracias a vosotros. Que tal foi o día? Bueno, pois bastante ben, a verdad, non nos podemos queixar. A ubicación axudou? Bueno, non hai como Paseo, por moito que digan. Bueno, pero a xente está animada, non? Si, á mañá daba un pouco despistada porque buscábannos polo paseo e non nos ubicaban. Claro. Pero ahora parece que a xente xa se centrou no tema e recibimos visitas. Mereceu a pena entón? Parece que si. Hasta mañá non che podo confirmar. Vale, moi ben. No, pero sí que hai animación. Gracias. A ti. Bueno, no, todo ben, a verdad que si non estábamos expectantes, non sabíamos como iba a funcionar esto da nova ubicación e a verdad é que, bueno, bastante xente, casi todo o mundo preguntaba, decía, jo, pero que non estabades alí, onde estabades? Claro, non hubo igual a comunicación e todo o mundo foi ao paseo a buscarnos, pero bueno, pola mañá huberon, bueno, diferentes actividades con nenos por aquí cerca, así que, bueno, dinamizou bastante a mañá e bastante ben, a verdad, o día do libro deste ano. Moi ben, moitas gracias. Listo, bueno, pois nada, o día foi estupendo, houbo moita afluencia de xente, vale, vendéronse bastantes libros de todo tipo, para adultos, para nenos moito, xuvenil tamén. Bueno, foi un día moi chulo, a verdad. Tuvemos moi bo tempo, a xente moi agradable, moi contenta, o sea que nós tamén. Que tal foi? Bueno, pois foi, eu penso que seguramente iría moito mellor na rúa do Paseo. Pero bueno, é o día do libro, saímos á calle con toda a ilusión para achegar a cultura á xente e non se podían queixar. Hai que ser positivos e pensar que ao mellor na rúa do Paseo pois non era mellor, seguramente, pero hai que ser positivos e pensar así. Hai que adaptarse, non? Exacto. Un poquiño. A rúa parece ser que non nos queren e entón, pois, adaptándonos ao que hai. Moitas gracias, moita sorte. A vos. Pues ahora parece que se animó a última hora, pero la verdad que bastante flojito todo el día, con poquita gente, mucho tráfico, mucho coche pasando por aquí impedían también ver bien los libros, pero ahora al final parece que se animó un poquillo. Nada, o día ben, axudounos este tempo que temos. Non é a localización á que estamos acostumados, non? Entón, bueno, un primeiro achegamento de, non?, do usuario que compra e dos que vendemos. Penso que ben, o sea, para ser así a primeira vez nesta zona, pois creo que ben. Habrá que facer o balance, bueno, ao rematar a xornada que xa pouco queda, pero ben, contentos, polo menos a sensación é boa. Noraboa. Hola, que tal? Son Israel da librería CIC. Mira, pois nada, aquí moi ben hoxe no día do libro. Como vedes, moita xente, máis o día acompañou moito, fixo moi bo tempo, porque outros anos eso, temos un pouquiño de choiva, pero hoxe acompañou bastante, sobre todo á tarde, moitos nenos que veñen cos pais a elixir un libro e de paso aproveitan o desconto que temos do 10% e o agasallo da flor que temos. Que é o que máis se vende? En infantil, Magic Animals, que é unha nova serie que hai duns nenos que teñen unha especie de amuletos que fan que se transformen en animais. E para adultos, quizáis do que máis está salindo é Javier Castillo, o último que así policíaco e gusta moito sempre. Moi ben, moitas grazas. A vos. Pues estamos celebrando el Día del Libro aquí en esta nueva ubicación. Estamos pues recibiendo mucha gente, hay muchísimos niños y sobre todo lo que tenemos que manifestar es un descontento importante por la ubicación. Para un día como el de hoy, consideramos que donde deberíamos de estar era en el centro de la ciudad, que es la calle del Paseo, que es la calle más comercial. Y por lo tanto reivindico en mi nombre y en el de muchos más compañeros el que podamos volver a la ubicación que desde hace 30 años ocupamos siempre.